Por, por favor, que ninguén conte nada. Eu, mira, xa estiven a piques de marchar xa, porque como Lola se entere da canción, vamos, é que non saímos daqui, levamos aquí un lote de tempo, e por favor, si a vedes que non se entere de nada, non podemos contarlle nada, de acordo? Vale, era que facemos outra cousa e xa está, porque senón falamos das filloas ou de calque... De que non me teño que enterar? Nada, que estaba aquí co público falando unhas cousas, verdad? Ti non me estarás ocultando algo, non? Eu, Lola, ocultarche eu algo, por favor, como che vou ocultar? Lola. Antonciño! Que? Secretitos no, No, que va. Secretitos no, Bueno, veña, pues contocho. Así me gusta, que a comunicación nunha parella é moi importante, Sí, eso mismo digo eu, A ver, que andan Galloso e Patri, están chamando ás casas. Bueno, carallo, vai novedad. Que? Vai novedad, chaman todas as semanas. A chamada polos cartos, 4.000 euros teñen hoxe. Pero vamos a ver, iso era todo, mira. Que non é... Gastan cartos, mira, Morelas. Eu penso que lle desgrava a declaración de Galloso, porque senón non é normal que tantos cartos dean todas as semanas, Bueno, Galloso. Non é normal. Moito mellor lle era se os guardaran pa boda nosa. Eso é verdad. Bueno, no, pero non é eso. Ademais, vouche dicir unha cousa. Chaman a deshora, Sí. Non son horas de chamar que está xente dormindo. Así, eu penso que é para non dar tantos, sabes? Danos que non é eso, é que, a ver, están falando que queren que a xente chame para... Veña, digo yo. O mesmo dis. Están chamando, queren que a xente chame para que digan cal é a canción da súa vida. Que pasou? Pero como non me avisaches, home, pero vamos a ver. Porque andabas detrás dos tres sudamericanos a ver se cantas con eles. Ando detrás de un nada máis, vamos a ver. Mira o que che digo. O das gafas. Mira. Pero como? Pero teño que falar comigo, pero ti sabes a de cancións da vida que teño eu. Bueno, as cancións que marcaron a miña vida, a personalidade, o carácter que teño eu. Desde que son pequena, estou chea de cancións. Como un pavo recheo, estou chea de cancións. Mira, cancións, hai cancións da miña vida, eu que canto, Dios mío, mira, podo cantar. Hai unha que me marcou moito, mira. Juntos, café para dos, fumar cigarrilla a medias. Juntos, cualquier situación. Hai outra, teño outra, esta gustame moitísimo. Esta parte marcoume moito. Que todas las noches sean noches de boda, que todas las lunas sean lunas de miel. Esta péjanos moito, non sei. Pero unha das favoritas, vouche dicir. Unha das favoritas, la de numerar, viva la numeración. ¿Quién ha visto un matrimonio sin correa amonestación? Pavo real. Lola, que... Teño máis, No, como sigas así, facemos a lista dos 40 principais. Tens que escoller unha de máis. Ai, non podo unha. Unha non podo, Como non vas escoller? Non podo unha, como vou poder... Mira, aparte co que me gusta a mí facer listas. Eu fago listas de todo, e de música máis, pero listas. Teño lista. A lista da música da ceremonia da boda. Que non cho dixen, pero me aproveito e xa cho conto. Pero, Lola, na ceremonia vas poñer música. Bueno, na ceremonia canto eu e máis poño música. Como... Poño música. Vamos poñer música, pero eso, onde se viu eso? Pero non querías unha ceremonia original. Hai que poñer música, canta Mira, música. no, como moito chamamos ao coro e que canten esa de Señor, me has mirado a los ojos sonriendo, has dicho mi nombre. Vale. En la arena he dejado mi vaca, junto a ti surcaré
Esta xente está on fire, dáse... Cantan bastante mellor que a ti, pero mira, eso pega máis na boda religiosa, na igrexa, pero nós temos ceremonia civil no plató. Ceremonia civil no plató, o único que se me ocorre que pode cantar, eso sí, pa máis é boa idea, Pili Pampín. Pili Pampín sí quero que cante na boda. Pero Pili Pampín ahora non canta, como dixo min antes aí, que ahora está con as entrevistas e esas cousas. Non canta Pili Pampín. Tens que lavar a boca para falar de Pili Pampín, ti, Que? Cuidadín, Pili Pampín, canto que lle poñen diante, Pero ahora non canto. Bueno, pues que cante Pili Pampín. E Manolito el Pescador tamén, que cante. Vale. Que veñan todos, sabes? Tamén. No, porque... É que... Pero... Pois así. No, pero sí. Así. Pero o baile nupcial escollo eu. Ese... Ai, o baile no... Que baile nupcial? O baile nupcial no banquete ali, cando xa estemos todos, o baile, a tradición. Ai, Antón, que ai... Que? Pero mira, ese día ti, de branco, que queres ir, todo suado, xeito moito non tes pa bailar. Pero, muller... Parece que me tira pa atrás. É unha tradición. E, aparte, mira, escollín un tema para nós. A ver. Un tema, sí. Unha canción para nós os dous. Mira, Bueno. teño por aí o... Voulle pedir a rexedora... Mira, está aquí Nerea, que me trae o radio CD. Moito falas ti con Nerea. Bueno, Nerea, porque coincide deste lado. Sí, moito falas ti con Nerea. Despois falamos ti e máis eu. Bueno, pois teño unha canción... A ver, porque xa escolliches ti, bailar se baila. Eu bailar bailo ben, dalle. Se verás, aí vamos. Dalle aí. Aquí, play. A mí me gustan mayores, ese que llaman señores, de los que te abren la puerta y te mandan flores. A mí me gustan más grandes. No, cuidado. Se queres bailar, bailamos. Pero bailamos o que ten que ser. Una mudancea de moda, ¿quieres que bailemos sopa? No. Por aí non paso, A mí me gustan mayores, ese que llaman señores, de los que te abren la puerta y te mandan. Pois vas ter que pasar. Una mudancea de moda, ¿quieres que bailemos? A mí me gustan mayores, ese que llaman señores. Una mudancea de moda, ¿quieres? A mí me gustan mayores. A mí me gustan. A mí me gustan. A mí me. A mí me. A mí me. Ala! Xa está. Acabouse. Ti pensas que rompendo o CD morreu o conto. Sí, acabou, morreu o conto, e xa non hai nin bulubucusea de moa, nin gaitas. Claro. Pois sabes que che digo? Que? Que fixeches ben, Pois claro que fixen ben. Sabes por qué? Por qué? Porque así canto cho en directo. Mula mudancea de moa, queres que bailemos un bal. Ven pa aquí, ti, ven pa aquí. Pasa. Bueno, Antón e Lola... Está complicada a cousa. pero Se non se bueno, poñen de acordo na música xa... Home, doenos que eles sigan un pouco así, pero a verdad que Amor hai, non pero- reímonos moito, Sí. Non reímonos moito.